Xa está aberto o prazo de inscrición para participar nunha cita moi agardada no calendario de Boiro. O Concello convoca o concurso de disfraces e carrozas do Entroido 2026, que repartirá un total de 4.600 euros en premios. O Concello boirense xa está preparado para dar inicio ao seu tradicional concurso de disfraces e carrozas do Entroido 2026, o cal virá acompañado dun desfile que se celebrará o martes 17 de febreiro ás 6 da tarde, con saída dende a Praza de Galicia. É un día moi importante para nós, porque ademais, xunto con a cabalgata de Reis, son dos días que máis xente hai no noso concello, porque se xunta moita xente, ven todo o pueblo e incluso os veciños dos povos do lado a ver as carrozas. O percorrido continuará pola Rúa Peonil, Salvador Allende e Rúa Principal, para regresar de novo á Praza de Galicia, onde terá lugar a deliberación do xurado e a entrega de premios, amenizada pola sesión musical de DJ Matrek. Vai pola Rúa Peonil e despois sube pola Rúa Principal hasta chegar outra vez de novo á Praza do Concello, onde suben ao escenario, fan unha pequeniña actuación ou, falan algo co público e despois, se decide. O concurso establece 3 modalidades, a primeira individual ou por parellas, a segunda por grupos e a terceira para as carrozas. No seu conxunto, o xurado valorará cuestións como a estética, a orixinalidade, a creatividade ou a posta en escena durante o desfile, entre outros moitos criterios. Este ano, o Concello repartirá case 5.000 euros en premios. A verdade que estamos moi contentos, sempre funcionou moi ben o martes de Entroido, queremos que este ano se repita. As persoas interesadas poden formalizar a súa inscrición a través do Rexistro Xeral ou da sede electrónica do Concello de Boiro. Tamén se pode realizar presencialmente no Centro Social de Escarabote e o prazo para anotarse remata o xoves 12 de febreiro á 1 da tarde. Se o tempo o permite, será o martes 17, a partir, como xa digo, das 5 da tarde. E se o tempo non o permitira, pois adiamos para o sábado 21 de febreiro. Esa é a data que xa temos en riba da mesa para ter ese plan B, digamos, porque, como ben sabemos todos, a previsión meteorolóxica non está axudando moito para a festividade. A concelleira quixo resaltar o carácter solidario. Durante o domingo e o martes haberá unha food truck na que por cada compra se pode levar a cabo un donativo voluntario que irá destinado a unha nena do municipio, Daniela, quen padece unha enfermidade rara. Tanto domingo como martes vai haber unha food truck con produtos varios, hamburguesas, patatas fritas, perritos quentes e todo, o que se recaude, todo o donativo vai a ser un donativo por cada compra d'1 € e será íntegro para recaudar fondos para esta nena que tanta falta lle fan. Boiro prepárase así para encher as rúas de cor, creatividade e moito humor nun novo Entroido que promete espectáculo e participación.